Imos alo, son aí, non? Ben, bo día a todos e todas. Damos esta rolda de prensa para presentar a proposición que o Grupo Municipal de Compostela e Aberta vai presentar no vindeiro pleno, a vindeira semana, pedindo ao Goberno Municipal o arranxo das instalacións de atletismo que hai na cidade para que podan homologarse para a realización de probas de competicións oficiais, porque, aínda que parezca increíble, a capital de Galicia hoxe en día non ten ningunha pista de atletismo homologada pola Real Federación de Atletismo que permita o desenvolvemento de competicións oficiais e a correspondente acreditación de marcas. A pista do Estadio Municipal Verónica Boquete nunca chegou a estar homologada polos erros cometidos no seu deseño e construción, e a pista do Estadio Universitario do Campus Sur perdeu a homologación no ano 2016 ao non executarse as obras necesarias de reforma e de adecuación para conseguir esa homologación. Xa en decembro de 2019, aproveitando a celebración do último Corresán do ano, os clubs de atletismo da comarca realizaron unha marcha reivindicando estas homologaciones das pistas de atletismo na capital do noso país. Tanto clubs locais como Atletismo Santiago, o Compostela, Noitebra ou Fontes do Sar, a propia USC, como clubs da comarca de Negreira, de Ames, de Brión, de Milladoiro, o Club de Atletismo do Deza. Todos estes clubs compartían a reivindicación que presenta Compostela Aberta neste pleno. Só na cidade de Compostela hai case 1 millar de licencias federativas para a práctica do atletismo, sin contar todas as que existen na comarca, que tamén serían usuarias destas pistas. E a actividade cada vez máis importante e con máis xente, con máis seguidores dos clubs de atletismo da cidade da comarca precisan urxentemente unhas instalacións dignas para poder desenvolver o seu deporte con garantías. E alén de cubrir esa necesidade, ter as pistas homologadas que permitiran facer competicións oficiais, evidentemente abre unha posibilidade máis de realización de actos ou de actividades na cidade que redundarían nun das maiores teimas que temos sempre os distintos grupos do Concello, que tanto buscar a estacionalidade do turismo como diversificar as finalidades polas que chega xente de visita á nosa cidade. E, evidentemente, a celebración de competicións deportivas arrastra un bo número de xente e en datas que non teñen que ser por que ser as centrais, digamos, as clásicas do turismo do ano. Ben, para conseguir este objetivo existen e deben empregarse as fórmulas de colaboración institucional, ben sexa coa Secretaría Xeral do Deporte da Xunta de Galicia, que na actualidade xa está facendo obras deste tipo, como o módulo cuberto no IFEBI de Vigo ou outro módulo cuberto en Ribeira, ou tamén ca Deputación da Coruña, ou no caso do Estadio Campus Sur, por suposto, ca Universidade de Santiago, tal como xa realizamos nós no anterior mandato, no caso da renovación do campo de fútbol e de rugby do propio Campus Sur, que se fixo a renovación mediante un convenio co cual os clubs e equipos da cidade podían empregar ese campo. Ben, o pasado mes de novembro a Federación Galega de Atletismo mantivo unha xuntanza con clubs de atletismo da comarca, e a raíz desa xuntanza remitiron un escrito ao Concello de Santiago onde solicitaban a urxente acometida das obras precisas no Estadio Verónica Boquete para conseguir a homologación das súas pistas, e púñase a disposición do Concello para colaborar no que se considerase. A día de hoxe non nos consta que tiveran ningunha resposta por parte do grupo de goberno. E non só, como dixen ao principio, serían as pistas do Estadio Verónico Boquete, porque o volumen de actividade de atletismo que ten a nosa comarca e as previsións que hai de crecemento aconsellan diversificar as instalacións para poder atender as demandas e as necesidades. E as actuacións que se podan facer no
Estadio de San Lázaro, evidentemente, son compatibles con calquera outra actuación que se poderá facer, neste caso, no Estadio de Atletismo da Universidade, no Campus Sur. Por este motivo, no mandato anterior, cando éramos goberno, estaba previsto nos orzamentos municipais unha partida de 150.000 euros para colaborar con este arranxo do Estadio do Campus Sur, a través dun convenio que tamén se tiña avanzado pois ca Xunta de Galicia e ca Diputación. É unha partida vinculada a préstamo, co cal é de obrigada incorporación en remanentes de cada ano, por tanto, estena aínda disponible o grupo de goberno para usar. Pero a maiores, a suspensión da Lei de Estabilidade Orzamentaria, que aconteceu no mes de setembro-outubro do ano pasado, ábrese ao actual grupo de goberno un panorama inédito que non disfrutou ningún outro grupo de goberno nesta idade para a xestión económica, xa que lle permite o emprego de todos os remanentes sen limitacións e amplía a capacidade de endevedamento dos concellos, así permitindo a máxima liberdade na confección dos investimentos precisos para isto. Por esta razón, o que lle pedimos nesta proposición ao Goberno Municipal é que impulse a sinatura dun convenio de colaboración tanto coa Secretaría Xeral de Deporte como a Deputación da Coruña para facer as obras precisas na pista de atletismo do Estadio Municipal Vero Bocate que permitan a súa homologación e, ademais, que colabore coa Universidade de Santiago e as administracións que a entidade universitaria considere, mediante a fórmula administrativa tamén que se considere, pode ser convenio, pode ser calquera outra, para colaborar na execución das obras precisas no estadio do campus universitario tamén para conseguir a súa homologación. Evidentemente, todo isto ten que vir vinculado a posibilidade ou autorización do uso por parte dos clubs de Compostela destas pistas de atletismo sin máis condicionantes que as que teñen calquera instalación compartida por distintas entidades. Ben, esta é a proposición. Se hai algunha pregunta? Sí. Que faría falta para que estivesen homologadas? Que actuacións concretas necesarias? A ver, agora mesmo nos tiñamos un cálculo feito tanto polo Estadio Vero Boquete como por o da Universidade do Estadio da Universidade que rondarían os 600.000 euros cada unha para facer as súas obras. Entendamos que non estamos propoñendo colaboración, que así non significa que o Concello teña que gastar esos 600.000 euros, senón con outras institucións. De calquera xeito, con co que aumenta nos orzamentos en publicidade, pois nesta proposta de orzamentos que hai, con ese aumento, eliminando ese aumento, se habría cartos disponibles para arranxar as dúas pistas sin pedir colaboración a ninguna administración. Así que é unha cuestión de prioridades neste caso. Nos entendemos que é bastante máis prioritario dotar dunhas instalacións dignas a capital de Galicia para a práctica deportiva, tanto polos beneficios que supón evidentemente para os atletas e os clubes, sino por os beneficios para a propia cidade, insisto, na xeración desos espazos de actividade turística, etcétera, fora das datas centrais do turismo vinculado ao Xacobeo. Ben, pois moitas gracias.